Bueno, boas tardes entonces a todas e a todos. En primeiro lugar, pedir disculpas un pouco por esta tardanza, pero foron cousas ajenas e un pouco de tema personal, entonces, pois, máis que nada, disculpas por esta tardanza. Vamos dar comenzo a este pleno extraordinario urxente que convocamos con motivo da publicación da declaración de utilidade pública do Parque Eólico de Troitomil. Antes de nada, primeiro temos que facer a votación e ratificación sobre a urxencia desta convocatoria da sesión. Entonces, votamos a ratificación da urxencia desta convocatoria. Todos de acordo? Sí. Ben. O segundo punto é a posición do Pleno do Concello da Baña en relación coa declaración de utilidade pública do Parque Eólico de Troitomil. Bueno, o pasado luns hubo xa unha roda de prensa, tivemos unha xuntanza con as dúas plataformas, fixémoslo, anteriormente xa tivemos unha reunión tamén cas dúas plataformas para recoller e coordinar unha serie de peticións e coordinar un pouco os puntos onde facer a incidencia para facer esta declaración institucional e o posicionamento por parte da corporación. Entón, vou dar lectura e depois o Concello da Baña aproba a seguinte declaración institucional na presente sesión plenaria co obxecto de amosar o rexeitamento público e total a declaración de utilidade pública do Parque Eólico de Troitomil, así como a implantación e tramitación de todos os parques eólicos iniciados. O pasado 16 de xuño de 2022 saliu publicado no Diario Oficial de Galicia e na Voz de Galicia a información pública da declaración de utilidade pública do Parque Eólico de Troitomil, polo que queremos transmitir a nosa preocupación, así como o rexeitamento público e total a implantación e tramitación de todos os parques eólicos iniciados. Por todo isto, temos previsto demandar formalmente a paralización do proceso de declaración de interés público do parque mentres a Consellería de Industria non dé a contestación ás anteriores alegacións e as seguintes solicitudes presentadas e pendentes de aceptar tanto a petición á Consellería como o amparo á valedora. Segundo, solicitar unha reunión informativa aberta á ciudadanía na que sexa o secretario do Concello ou outro técnico que nos informe dos pasos dados e do percorrido que temos por diante. É importante que sexa un técnico. Punto número 3. Presentar unha demanda de paralización da declaración de utilidade pública pola alteración significativa sobre o Plan Xeral de Ordenación Municipal, xa que de facto é unha alteración total sobre a boa parte dos terreos e das construcións xa existentes. Punto número 4. Enviar ao Concello unha solicitud de alegacións das expropiacións da rede viaria, que xa aparecemos na relación que mandaron, na publicación. Punto número 5. Mandar unha solicitud de traslado á Diputación de Coruña tamén para que faga o mesmo. Punto número 6. Profundar na alegación contra a partición dos parques. Hai novas sentencias e hai que insistir en que non ter en conta que esas sentencias, sen tan jurisprudencia, podería xerar demandas contra o funcionariado as que asine. Punto número 7. Incidir en que a totalidade das infraestructuras do parque, incluídas as da evacuación de enerxía xerada, deberán estar incluídas para a súa consulta pública e a avaliación global no presente documento de inicio e non noutros proxectos independentes que lle impiden á ciudadanía a avaliación dos impactos ambientais globais do conxunto das infraestructuras do proxecto industrial. Punto número 8. Solicitar de medio rural documentación que acredite todos os incendios producidos nese monte durante os últimos 35 anos. Esta solicitud está solicitada xa por escrito, hai a copia do registro, inda que está dentro do plan visor da Consellería. Queremos unha certificación exhaustiva e exacta de que nos últimos 35 anos todos os incendios que hubo na zona. No punto número 9, insistir en que o Concello non ten capacidade para abastecer de agua potable a poboación afectada e, polo tanto, tratándose dun ben básico, faise inviable a declaración de utilidade pública xa que hai risco severo de que as obras afecten os mananciais, o que supón unha afección moi severa e prexuicios significativos para os recursos hídricos e a vulneración fragante da Directiva Marco da Agua. Ademais, non existe un estudio hidrolóxico e hidroxeolóxico que garante a calidade das masas da agua superficiais e soterradas e a non afección dos acuíferos. A mercantil promotora obvia as captacións de agua para uso humano e a agrogandeira e os mananciais e fontes que hai na poligonal do Parque Eólico e no traxecto da línea de evacuación.
Punto número 10. Insistir en que hai unha forte alteración social e que, polo tanto, se demanda a paralización desta declaración de utilidade pública. Punto número 11. Solicitar unha reunión no Parlamento de Galicia co vicepresidente e co conselleiro de Industria, Francisco Conde, para que o grupo de goberno vaya da man dos colectivos veciñais e traslalle tanto a repouso do parque do proxecto eólico de Toroitomil. Punto número 12. Solicitar unha reunión con Valentín, presidente da Diputación, para que tamén presente alegacións pola estrada o Seilán Lañas, xa que tamén é zona afectada, e para que se mostre o seu apoio ao Concello da Baña. Con tal fin de colaborar coas persoas afectadas, o Concello da Baña ponse ao servicio da veciñanza. Hai de prazo hasta o día 1 de agosto para axudar a tramitar os escritos de alegacións coa finalidade de paralizar a implantación deste parque eólico de Toroitomil nesta información pública, así como nos demais de Barrosino e Vilar Toso. Por todo o exposto, o Pleno da Corporación do Concello da Baña adopta a seguinte declaración institucional. A Corporación Municipal do Concello da Baña, en sesión extraordinaria urxente realizada o día 30 de xuño de 2022, acorda por asentimento de todos os membros da Corporación aprobar o rexeitamento do Concello da Baña a declaración de utilidade pública do Parque Eólico de Toroitomil, así como a implantación e tramitación de todos os parques eólicos iniciados. Bueno, isto quero poñer de manifiesto, unha vez leído esta declaración, isto foi recollido un pouco as inquedanzas e todas as suxestións e todas as propostas que os dous colectivos, tanto a Asociación de Veciños Outeiro como a Asociación Fronteseca, na reunión pois nos deron, fomos recollendo e quixemos poñelo de manifiesto para coordinar e así facer esta declaración. Fixemos outro día aí que xa iba casi nesta línea, pero sobre todo que quedara constancia no apoio total e no rexeitamento total que queremos mostrar á Corporación unha vez máis, porque creo que xa a segunda ou a terceira que fixemos, de que estamos en contra desta situación que se está, sobre todo, vulnerando os dereitos dos veciños e veciñas, porque, mentre non haxa nada de autorización, non sei por que andan con estas historias fragantes de alterar, como se dicía, alteración social, e poñendo un pouco en os veciños un pouco inquietos, porque vanlle preguntar, vanlle facer consultas. Bueno, pois, isto é para que o inicio da declaración de utilidade pública esperemos paralizalo e que non aproben, e, polo tanto, pues, tamén cos veciños, porque hai moitas modificacións que ainda non mandaron información ninguna. A empresa, incluso a empresa pon en duda os informes da asesora jurídica, do técnico municipal, incluso fala do secretario e hasta fala do alcalde, así que, por lo tanto, fijadamos a empresa hasta que punto chega. Entonces, eu creo que eso non vamos a entrar en esa dinámica. Eu, pola miña parte, que a declaración excepcional, quero mostrar todo o apoio, toda a prestar o servicio aos veciños para que fagan as alegacións pertinentes. Onte tivemos unha reunión ca asesora xurídica, co secretario e co técnico, para xa está elaborado xa unha declaración tipo. Vaise deixar un apartado para aquel que queira añadir algunha cuestión propia que lle incumbe, e a partir de aí, pois, todo ese traballo que incumbe durante este mes, pois, para mandar alá todas estas alegacións de información pública que nos corresponde. E con eso, por a miña parte, nada máis. Que debes... Sí, ben, boas tardes a todos e a todas. Esta declaración institucional ven sendo a continuidade a un resentamento total á implantación abusiva de parques eólicos no noso concello, que quedou posto de manifesto xa no ano 2019 cando os alcaldes dos concellos de Santa Comba, Mazaricos, Negreira, Outes e eu como alcalde da Baña firmamos a primeira declaración conxunta a prol dun desenvolvemento sostible e xusto de enerxía eólico nos territorios rurais. Igual fixemos o pasado ano no pleno do Concello da Baña do 28 de abril cunha declaración institucional a prol do Concello da Baña libre de parques eólicos. Do mesmo xeito, no pleno de 6 de outubro levamos de novo outra declaración institucional a prol dun desenvolvemento sostible e xusto na enerxía eólica nos territorios rurais. O ano pasado, no momento de presentar alegacións a estes parques eólicos, o Concello da Baña puxo a disposición dos veciños bandos informativos, charlas, asesoramento técnico e xurídico, modelos de alegacións, todo o necesario para ter a veciñanza informada en todo momento. Solicitamos xuntanzas coa Consellería de Medio Ambiente e Industria, ás que asistimos eu como alcalde, unha representación das asociacións máis activas nesta loita. O proxecto do Parque Eólico de Toroitomil, veciños e Concello presentaron preto de 800 alegacións, cifra que deixa máis que patente a oposición frontal a este proxecto.
Se veciños e concellos non queremos estes muiños ao carón das nosas casas, temos que seguir na loita. Unha loita na que non vale poñerse de perfil, na que non vale decir sí e despois mirar para outro lado. O pasado día 17 presentamos un escrito solicitando que de carácter urxente se creara unha mesa de traballo na que conte con todas as forzas políticas, así como as plataformas veciñais, para facer fronte á instalación abusiva de parques eólicos no noso concello. A súa resposta quedou resumida nun párrafo onde di textualmente: non intenten contaminar nin facer problemática neste tema. Señor alcalde, o problema está aquí, non o facemos nós. Entre todos temos que resolvelo. Agora vostede é o alcalde e vostede é quen ten que mover ficha, e non calquera ficha. Non vale decir que vai facer unha roda de prensa e que despois non veña un só periodista. Para iso é mellor estar quietos. Non vale decir que vai a informar aos veciños cando o prazo para presentar alegacións comenzou o día 17 e a día de hoxe aínda non se puso ninguna información nas redes sociais do Concello para facer as alegacións. Fixeronse alegacións ás líneas de evacuación de Banzas? Creo que non. Por iso, señor alcalde, solicítolle que se tome en serio esa nosa petición, se forme unha mesa de traballo o antes posible, que se cumpla en todo o que acaba vostede de ler. Pode ser parte da solución a este problema. E que solicite de carácter urxente unha reunión co seu compañero de partido, o señor Rueda, presidente da Xunta de Galicia, que é quen realmente ten capacidade para paralizar este atropelo no Concello da Baña. Nada máis. Bueno, boa tarde a todos e a todas. Eu creo que estamos aquí hoxe lendo esta declaración institucional porque sabemos todos e todas que isto é un problema de importancia capital, un auténtico despropósito. Estou moi de acordo con todo o que se di na carta. O Concello da Baña ten que estar a carón dos veciños e das veciñas e demandando que se fagan as cousas ben respecto a este asunto para paralizar dunha vez por todas esta auténtica canallada que se está facendo cos veciños e veciñas da Baña. Os dereitos da veciñanza e a súa dignidade están sempre por riba de todo. Así que o meu compromiso é o deste grupo de goberno para levar adiante cantas accións fagan falta para defender os nosos veciños, os nosos dereitos e que se acabe, como digo, esta auténtica canallada. Bueno, esta é a declaración que fixemos, eu creo que se queremos votar ou non faz falta. Bueno, eu quero decir que desde aquí, con eso non é entrar en polémica, porque eu creo que é un debate que sobra en este sentido de que da importancia que ten é ir todos da forza, a unión fai a forza, e debemos ir todos juntos, facer todo o posible para atrancar, paralizar e darlle de que hai argumentos sostenibles e sustentables en este tema da declaración de utilidade pública, porque onte falando ca asesora jurídica e falando co técnico, eu creo que onde temos que incidir agora, que é o período de alegacións, é no tema da utilidade pública. O tema de camiños foron feitos na concentración, alteralos agora, poñenos a disposición dunha empresa privada, creo que non corresponde, que temos que ser nós os que temos que velar desde o Concello, pero todos, o mesmo que por os veciños, e o mesmo por todos estes temas, como poden ser manantiales, poden ser petroglifos, poden ser mamos, poden ser turbeiras ou pode ser outro tipo de medida medioambiental. Por tanto, desde aquí poñemos todos a maquinaria a traballar e tamén temos que configurar para facer esas charlas, sobre todo nas parroquias máis, é dicir, podemos facerle todas, pero sobre todo onde é máis incidencia, onde é máis ahora acuciante, que son na parte esa que corresponde, e cos técnicos correspondendo, pois darlle os trámites todo eso. Eu onte lle comentaba aquí ao secretario, lle comentaba isto, é dicir, podemos nos paralizar, é dicir, nos podemos facer todo o posible para que isto cumpla co que ten que facer na administración, para a paralización administrativa. De outra maneira, como cando se presenta un proxecto no Concello, nós temos que darlle trámite. Outra cousa é que se non se corresponde ca legalidade correspondente, pois entón hai que darlle as observacións pertinentes aos informes pertinentes desfavorables. Entón é o que entendo eu. Pero aquí xa digo, poñemos toda a maquinaria a traballar e todas as dudas e todas aquelas. Xa viñeron algúns veciños, podo dicir que a mellor foi unha docena deles que viñeron a preguntar,
algúns sacaron as fichas por onde corresponde, foron á oficina técnica, imprímenlla, e desde aquí, pois, a partir de mañá ou como máis tardar a principios da semana, xa están vais a colgar un modelo tipo de alegacións, onde se dá un apartado tamén para aqueles que queran facer alguna incidencia particular sobre a finca que lle afecta, e calquera outra consulta que nos podamos resolver, ou senón, pois chamamos onde corresponde. Nada máis, entonces, moitas gracias. Esperemos darlle un petardazo para parar este asedio que están facendo. Que eu digo unha cousa, mentre non teñan autorización non debían andar nadie. Isto é como aquel que non ten, se non temos unha autorización de patrimonio non podemos empezar unha obra, se non temos unha autorización de agua non podemos empezar unha obra, e se non temos unha autorización de... Hai que chamar a Guardia Civil, se está facendo cosas así que non son justificantes, hai que chamar a Guardia Civil e... Non, ele sigue un trámite administrativo, o trámite administrativo ten outra vía. Se fa unha cousa ilegal, o Ayuntamiento chama a Guardia Civil, pon unha denuncia na Guardia Civil e que lle pare o sistema. Eles van polo trámite administrativo. Non, pero digo eu, se é unha cousa que non é normal, o Ayuntamiento non está corriente, o alcalde colle, vai e chama a Guardia Civil e no meu Ayuntamiento se está producindo isto que non é normal, tomade medida. Eles van por esta medida. Eles que convoquen o delegado do Goche, van a unha nota ao delegado do Gobierno e que tomen medidas, pois prendan porque está facendo unha cousa ilegal no Ayuntamiento. Utilizan esta medida porque a información que van aos veciños, eles intentan, non vou dicir a palabra chantajear, pero mediatizar ou intentan amedrentar. Pero se intentan amedrentar é como un abuso de persona, é unha cousa tal. Entonces, utilizan... Eso é a cousa de denuncia porque intentan amedrentar a xente. Entonces, utilizan esta figura que está dentro do trámite administrativo. O que pasa é que este é o inicio, é dicir, que aquí a declaración non a teñen eles ainda concedida. Iso agora está o período de información, donde se alega e donde se lle autorizan para a utilidade pública ou non. Por eso que eu digo que entre todos e todas, pagamos non solamente os propietarios que salen na relación, todos aqueles que se sinten, porque isto empeza por aquí a Mazán e terminará por outro lado. Pero aquí debemos, entre todos, poñer todo o graniño de arena e o graniño que faga falta para... Pero todo que sea normal, é que se pase no Ayuntamiento ao Ministerio de Interior, o Ministerio de Interior e a Guardia Civil. E a Guardia Civil, o que se está pasando, que non é normal, unha denuncia da parte do alcalde ou da parte do Ayuntamiento, vai a Guardia Civil, toma acta e que dá un justificante co propio están justamente presionando a xente e abusando da xente do Ayuntamiento. A ver, eu digo tamén unha cousa, isto é un proceso que é largo, porque isto é un trámite administrativo, que tamén aquí, hasta que estea a autorización, o Concello personalizaríase, se fai falta, nas accións judiciais que correspondan ao contencioso. A ver, ojalá non chegamos a eso, porque iso é... Pero isto é o que debemos ir parando pouco a pouco, todos os trámites administrativos, e todas as modificacións que eles din, porque o din os escritos, outro día e os teño aquí. Teño aquí a contestación que se lle están dando continuamente, están poñendo en duda os informes técnicos da asesora jurídica e das informacións que lle estamos pedindo, donde eles din que van fazer modificación e non presentan. Pois ti as transmites ao Conselleiro de Industria. Non, están transmitidas, están aquí. Un alcalde da Baña, eu lle transmito ao Conselleiro de Industria, toma medidas desto. Dicir que isto está contestado, está contestado. Que na festa da Filloa viñeron conselleiros a darlle voltas a Filloa, deu unha becaria, veo a outra, pois isto, chamas ao Conselleiro de Industria, dice, eu somos alcalde da Baña, somos da mesma cousa, toma medidas con isto, eu non estou de acordo. É dicir, que estás cumplindo un traballo, que che pagamos todos os galegos porque polo traballo que estás cumplindo, cumpre o teu traballo. Se non vales, marchate para casa e que poñan outro. Porque a xente que non vale, non pode estar onde non vale, porque entonces a cousa non van para diante, non é por culpa deles, senón que son os veciños que pagan despois. Eu entendo eso. Bueno, pois esta é a... É dicir, que a partir deste momento, calquer cousa, estamos... mañá, na semana que ven, está na oficina técnica, xa están avisados. Se non hai que salir con pouquinho, porque me pode amenazar, entón depois é cando sale a Guardia Civil. Home, que podeño falar como un tempo de antaño, pero bueno. Eu só tiña un pouquinho e ten un mano como de que ve adiante. Xa que facer como se mantiño, salir con pouquinho. Vale, pois boas tardes.